O Chasé Centro Artístico de Ribadumia recuperará este ano a súa gala de final de curso. Tralo parón obrigado pola pandemia, os bailaríns e bailarinas da escola que dirixe Valede volverán a mostrar todo o aprendido nunha cita que se celebrará no Auditorio da Vila. Pois mañá vamos facer o festival de fin de curso, despois de 3 anos de parón, porque aínda que estuvemos dando clase, pois non podíamos realizar funcións. E nada, para ensinar todo o traballo feito, todo aprendido todo este tempo. En total serán máis de 130 alumnos os que presentarán as súas coreografías na gala de Ribadumia. Non só faremos pol, tamén faremos balé, xinaxia rítmica, zumba e capoeira, a parte de pol. O evento durará máis ou menos 2 horas. Mostraremos un pouco todo o que temos no centro xunto coa asociación La Saleta de Meis e xunto coa asociación de Pol Sport de aquí do Salnés que fixemos en plena pandemia. Na gala mostraránse algunhas das modalidades de baile que se practican no Chasé Centro Artístico. Sí, pois facemos balé, xinaxia rítmica, zumba, capoeira, pole dance, eso será o que actúe mañá, pero despois tamén temos outras actividades como aeroyoga, aerofitness, pilates, yoga. Para a gala, as bailarinas e bailaríns levan preparándose dende o mes de xaneiro. As coreografías serán variadas e adaptadas ao nivel de cada alumno. Pois estarán todas mezcladas en todas as coreografías. Hai rapazas de todos os niveis, tanto nenas como adultas. Hai alumnas que levan sobre 4 anos, e outras 3, 4 anos e outras que levan meses. O Chasé Centro Artístico pechará o curso coa súa gala final, pero as ensinanzas non se deteñen. O centro ten aberta a inscripción para todas as persoas de máis de 3 anos que queiran practicar calquera modalidade de baile, agás o pole dance, que debido ás súas características é a partir dos 7 anos. Ganas nada máis realmente, porque despois aquí traballamos forza, traballamos flexibilidade, ao final estamos traballando co propio peso do corpo e hai que tamén ter un pouco de... hai que soportar un pouco o dolor, porque as alumnas solen se queixar de que doe, pero non é pa tanto. O Auditorio de Ribadumia abrirá as súas portas este venres a 3:45 para o público. A función comenzará aí en punto e a entrada é gratuita e aberta para todas e todos os que queiran gozar do traballo e habilidades das bailarinas e bailaríns do Chasé Centro Artístico.